Ola, que tal? Sexan benvidos. Como cada xoves analizaremos a actualidade política de Santiago, de Galicia e, se nos dá tempo, pois tamén do resto de España. Acompáñanme nesta mesa Marcelino Agís. Que tal, Marcelino? Hola, que tal? Catedrático da Universidade de Santiago. E Pepe Arias. Que tal, Pepe? Hola, que tal? Pepe Arias é editor. E pola outra banda, pois José Manuel Esteves Sá. Que tal, José Manuel? Un placer estar aí, como sempre. Profesor da Universidade da Coruña. E Jano Leis. Que tal, Jano? Hola, que tal? Moi boa tarde. Pois Jano é catedrático de enseñanza secundaria. Ben, pois, como tamén temos por costume, empezamos por Santiago e estes días continúa, incluso arreciou, hoxe arreciaba a polémica sobre o pregón do Entroido. E temos, para empezar a analizalo, temos as declaracións do alcalde, desta mañá mesmo, e do vicevoceiro do Partido Popular, do Grupo Popular e tamén do portavoz do Grupo Socialista. Vamos a escoitalas e despois falaremos sobre elas. Paréceme perigoso este xogo. Quen vai establecer os límites do políticamente correcto? Quen vai establecer os límites que podan ferir ou non podan ferir sensibilidades nun contexto do humor e nun contexto do entroido? Paréceme perigoso, e isto o digo porque donde o día de onte en redes sociais, non só a min persoalmente, que xa estou afeito a determinadas situacións e pondero cales son importantes ou non, pero a propia persoa en cuestión ten existido amenazas de morte, amenazas personales, insultos varios. Lamentamos profundamente el contenido del pregón y lamentamos también profundamente que el alcalde de Santiago porfíe, insista en justificar un pregón absolutamente zacio, ¿no? Y lo lamentamos más allá de que pueda herir pues, la sensibilidad de algunas personas, por lo que tiene de zafio, por lo que empaña la imagen de Santiago en el conjunto de España, ¿no? Pues es triste saber que hoy pues en Zaragoza y en toda Aragón se está hablando de Santiago de Compostela. Santiago de Compostela es una capital de cultura europea y se supone pues, que aquí pues, somos capaces de, bueno, pues de presentar o de pronunciar pregones pues, bastante más elevados desde el punto de vista literario, desde el punto de vista estético. Eu son católico practicante, a min personalmente este tipo de declaracións que pode escoitar non afectan para nada nin nas miñas ideas, nin na maneira que teño de vivir cas miñas ideas. A mí non me afecta, pero entendo que pode haber xente que sí que se senta molesta e que senta herida a súa sensibilidade. Eu penso que hai cuestións que a propia elegancia, vale, o propio sentido do que representa Santiago e a proxección que ten Santiago, concretamente, cunha cuestión como é o Camiño de Santiago, e obviamente con todo o contorno de que é a terceira gran urbe de peregrinación, non? do mundo católico, pois a verdade é que eu penso que tampouco é tan complicado pois manter un respeto ás sensibilidades de todo o mundo. Ben, pois acabamos de escoitar as opinións dos portavoces municipais destes tres partidos. E, bueno, non só en Santiago a cuestión xerou polémica e molestias en boa parte da sociedade, tamén en outras cidades, sobre todo en Zaragoza, porque había alusións á Virxe do Pilar, e en Zaragoza me decía un amigo que está lá que a Virxe do Pilar e a auga son cuestións intocables, e entonces pois tamén ali pois houve repercusións, non? Bueno, eu quería pedir unha primeira opinión aos contertulios. Marcelino, tú como ves todo este asunto? Bueno, pois eu penso que foi un contido moi ofensivo. Eu personalmente sentíme ofendido, sentín noxo ao escoitar os termos nos que se pronunciaron sobre a religión e figuras da religión católica cristiana. Creo que non é necesario para facer un pregón divertido ter que ofender as crenzas dos demais. Por outra parte, xa non se trata só do mal gusto ou da ofensa que se lanza a un conxunto de persoas, sino que a propia imaxe, a propia marca Santiago, eu creo que saleu seriamente danada, rebasou con moitas fronteiras de Santiago de Compostela e de Galicia, e desde logo unha cidade que está tentando promocionarse como unha alternativa turística aos grandes centros de peregrinación turísticos españois. Creo que lle fixo un daño importantísimo. E por outra parte, e quizá termino nesta primeira valoración, creo que é froito de unha mala de comprender bastante mal o que significa a liberdade de expresión, que a liberdade de expresión non necesariamente ten que estar orientada polo chabacano, polo insulto aos demais, pola ofensa gratuita,
non me gustou. Deploro, sinceramente, que ese fora o pregón do Entroido compostelán. Sí, bueno, o alcalde tamén falaba de liberdade de expresión e tamén do contexto do carnaval, non? Que o mellor pois, é transgresor, non sei se aquí un pouco se pasaron os límites ou non. Tú que opinas, Xosé Manuel? Bueno, penso que de certo se pasaron os límites, a prova está, é dicir, é lógico, non hai que mirar o impacto que ten tido e que sigue tendo, que porque sigue aumentando de algún xeito pois esta repulsa cara a este tipo de manifestacións culturais que poden ser de élite ou populares, pero o certo é que tamén pode ser con bo gusto ou mal gusto, a prova, non? O impacto que ten tido, por exemplo, nos propios medios de comunicación de Aragón, o Heraldo de Aragón, el periódico, etc., as radios de ali, e mesmo no resto de España, porque non podemos esquecer que estamos a falar de dúas figuras religiosas principais que son patronos de España, tanto o Santiago Apóstolo como a Virxe do Pilar. Efectivamente, se pode falar da liberdade de expresión, pero tamén hai que entender que dentro da liberdade de expresión hai que respetar ou confrontala, a lo menos coa liberdade religiosa, que é outra liberdade que tamén temos que respetar e que así aparece tamén asumida dentro da propia Constitución. Pareceme, sorpréndeme, non, a facilidade coa que, digamos, creamos textos, dramaturgios, monólogos, etc., acudindo a cousas que poden ferir, que non representan o mellor a todo o mundo, cando, por exemplo, vemos que ese ataque continuado, socarrón contra a religión cristiana en xeral, católica en particular, non se fai, por exemplo, co Islam, verdad? A cual hai moito máis medo, non? Non me extraña que colegas meus do mundo árabe de influencia simplemente islámica digan é difícil que vos pidades respeto cando nin vos mesmos respetades a vosa cultura. Dentro da nosa cultura está claro que o ámbito religioso é un eixo fundamental. E despois está a idea de que, claro, estamos a falar tamén de diñeiro público, non? Entonces, pois, en fin, aí temos que estar todos arcidos. É certo que, por exemplo, meterse no Antroido cun grupo de goberno, sabemos que está subido, porque hoxe están un e metémonos con eles, e outro día están outros, e os creadores, os artistas, métense cos outros, independentemente de quen este, forma parte da paisaxe, non? Pero claro, dúas figuras tan institucionais que representan precisamente pilares e imaxe a nivel de España, tanto Santiago Apóstol como a Virxe do Pilar, pois pareceme que o millor quen establece os límites, preguntaba o alcalde, pois eu diría pois o propio sentido común, o todo que xenerou esta reacción adversa, pois é prova de que neste momento pois non se atinou, con neste caso non se atinou. Ben, Pepe, tú como analizas este asunto? Eu o vexo dunha forma bastante distinta, non? O sea, quero dicir, en primeiro lugar, a mí o que máis me preocupa é o que comentaba o alcalde desas ameazas de morte que supoño que se investigarán, porque claro, Carlos Santiago é unha persoa que no contexto da cultura galega leva vivindo dela moitísimos anos, algo que non é complicado. O sea, algo que é bastante complicado, non? Acabamos de ver como a Xunta acaba de suprimir, por exemplo, as feiras do libro internacional, do libro galego, e vivir da cultura galega é moi complicado neste país. Eso non quere dicir que a todo o mundo lle teña que gustar o que fai Carlos Santiago, nin que todo o mundo teña que simpatizar co que el fai, pero claro, un concello como pode controlar o contido dun pregón, a non ser que sexa mediante un mecanismo de censura previo. Penso que eso é moi complicado, non? Eu, pola información que teño, hai xente que estivo ali que di que hai determinadas cousas que despois se publicaron que non foron así. Desgraciadamente non temos o vídeo, entón tampouco nos podemos poñer a analizar exactamente cales foron as palabras, pero eu situaría eso moi fora, non? O Entroido xa foi unha festa prohibida durante moitísimos anos, que era unha festa que servía para sátira, que servía para criticar aos diferentes poderes, quizáis agora mesmo da Igrexa é o menos poder dos poderes que quedan, non? Pero durante moito tempo pois foi un poder importante, e eu penso que entra dentro desa normalidade, non? Eu penso que Compostela abriu telediarios na anterior legislatura con casos de corrupción, e eu penso que a marca Compostela se veu dañada por isto, pero isto eu penso que é unha dinámica bastante artificial. O que pasa é que, claro, é preocupante a deriva, porque vimos os titiriteiros de Madrid, vimos como se intentaba imputar ao concelleiro de Cultura de Coruña por un cartaz de Entroido, precisamente, o ano pasado. Penso que o que haberá que analizar, en todo caso, é cal é a relación
da institución do Concello de Santiago, mentres que está Martiño Noriega, que a Igrexa, tamén que a USC, que as institucións importantes de Santiago, e eu penso que aí é positiva, non? Porque a liberdade religiosa, eu penso que en Santiago está absolutamente garantida para os católicos, que eso, en todo caso, sería o punto no que temos que debatir. E logo, eu, por exemplo, nunca mercaría Charlie Hebdo, a revista satírica que criticaba os musulmanes, pero considero que alguén pode facer esa publicación, como alguén pode criticar a religión católica. Outra cousa é que cada quen decide se vai ou non, ou se escoita ou non. Eu penso que estamos no Entroido e é unha festa precisamente de sátira, e precisamente onde entran todo este tipo de humor. Entón, a xente pode gustarlle ou non, pero eu penso que entra aí. Carlos Santiago é unha persoa absolutamente recoñecida, porque claro, el traballou durante moitos anos na Sala NASA, e todos nos lembramos como a Sala NASA acabou saindo de Santiago de Compostela precisamente por presións políticas. Entón, claro, non estamos diante dun caso aillado. E a cuestión, digamos, ao mellor ao fío do que acaba de decir Pepe, si no humor cabe todo, non? Eso ao mellor é unha das cuestións que habría que preguntar, e no Entroido, que digamos que a sátira e a transgresión por excelencia teñen cabida estas cousas, ou, como dicíamos antes, pode haber algúns límites. Eu creo que no humor cabe todo. O que non cabe no humor é precisamente a grosería. E eu aquí a verdade é que o analizo non dunha perspectiva de unha determinada confesión, non pertenzo a ninguna confesión religiosa, pero dunha perspectiva laica. E eu, como cidadán e como demócrata, non me sinto identificado con este tipo de pregóns, este tipo de acontecementos, non? Vamos a ver, eu creo que a mí me gustaría saber cal sería a reacción se en vez de falar do apóstolo Santiago nos termos de que se falou. Eu vin, non estive presente, pero vin vídeos están colgados en YouTube. Se en vez de falar do apóstolo Santiago... Esta actuación non está. Sí, eu vin vídeos, ainda os vin hoxe. Vin vídeos hoxe colgados en YouTube. Pero bueno, eu fago unha pregunta. Se en vez de falar do apóstolo Santiago e da Virxe do Pilar falamos de Beiras e falamos de Pasionaria, cal sería a reacción por parte de determinadas forzas políticas? Claro, despois, eu son dos que deploro e critico que haxa reaccións violentas pedindo ameazas de morte, etc. Pero claro, o que non podemos é xogar cos extremismos. Eu creo que tampouco o Entroido é o que é, e é transgresión, e é subversión, pero hai que facelo con gusto. Eu creo que non hai máis que ver como son os Entroidos en todos os sitios, como é un Entroido en Cádiz, que todo ledicia, alegría, participación, donde todo o mundo se siente integrado a través da crítica e a través da transgresión da norma. E isto que debe de fomentar precisamente un pregón destas características. Un pregón é tamén un elemento para facer comunidade, a través da crítica, a través da sátira, a través da transgresión da norma, donde todo o mundo se siente identificado independentemente das súas ideoloxías e das súas confesións. E eu particularmente creo que neste caso non se dou. E hai unha cuestión para min que tamén é clara neste caso. Eu vi o pregón. Realmente non é un pregón, realmente é un monólogo deste señor que sinceramente a marxen xa do contido a mí non me gustou. Non parecía impropio, é dicir, non suscitou ningún tipo de reacción emotiva dentro da ciudadanía que ali estaba asistindo. E vin a reacción da xente. A mí particularmente, e o digo con toda objetividade, aquilo me parecía unha cousa sosa, absolutamente sosa. Bueno, pois eu creo que hai que ter certo cuidado, é dicir, non se pode, incluso ás veces, o que alguén defende como conductas laicas, este tipo de normas e de tradición, creo que están flacos servizos e está facendo ao laicismo, porque o laicismo non é tampouco antirreligiosidade, ni moitísimo menos. E ás veces me parece que damos renda solta por un afán de singularidade e de relativización da moral e de relativización de todo, que me parece que é francamente perigoso e que se provocan este tipo de reaccións. Bueno, pues eu creo que por parte de todos, por parte de quen encarga este tipo de traballos e por parte de quen os executa, debe de ter en conta precisamente o contexto de que é o que se trata, de fomentar a participación da xente, de toda a xente, nunha festa que é o Entroido. Unha invitación, creo que aquí non se fa, de todos, de toda a ciudadanía, é unha maneira de facer cidadanía. Eu creo que neste caso, desde o meu punto de vista, me parece que non se logrou, sino todo o contrario. Eu faría dous breves comentarios ou puntualizacións o que dixo Pepe, porque estou de acordo contigo en que non podes facer unha censura previa dun pregón, pero visto o contido do pregón, que sabes positivamente por lo que xenerou en redes sociais, nos medios de comunicación,
que ofendeu a moitas persoas, crentes e non crentes, polo tono e polo contido, o que non podes seguir a posteriori como alcalde que eres de todos os composteláns, dos que creen e dos que non creen, dos que participan no culto xacobeo e dos que non participan. Non podes permanecer xustificando esa actitude. Foi un erro evidente, equivocarse forma parte de que calquer profesión e calquer responsabilidade na vida, tamén dunha responsabilidade política dun alcalde, pois admite o erro e intenta de alguna forma enmendar o que acabas de provocar. E en segundo lugar, a crítica á Igrexa é completamente legítima, pero é que aquí foise bastante máis alá, porque non se criticou o arzobispo de An, os curas, que son unha dos obxetos do entroido galego, non? O disfrazarse de curas, de monxa, do papa, non, é que aquí foise contra figuras consideradas sagradas para millóns de persoas en España e en Galicia tamén. Entonces, creo que a democracia e a liberdade de opinión ten o límite que te están marcando os demais cos que convives, a propia convivencia. Quen establece esos límites? O sentido común, o dixo José Manuel perfectamente, non? Sabemos o que pode ofender aos demais, incluso un colectivo grande como poden ser as persoas que na cidade ou en Galicia son practicantes, intenta non facer este tipo de ofensas gratuitas, non? E sobre, tamén se pode preguntar un pouco sobre a reacción do arzobispado, que emitiu un comunicado de queixa e anuncia a celebración dun acto, digamos, de desagravio nunha misa o próximo sábado. Non anunciou tampouco o ano pasado, hai que recordar co caso da Coruña, que tamén pertenece ao Bispado de Santiago, tampouco anunciou ningunha denuncia, non poñer o caso no mans da Fiscalía, simplemente, se queixou. Non sei como vedes este comportamento, esta decisión do arzobispado. Bueno, pues pareceme unha reacción, unha decisión do meu punto de vista atinado, precisamente é unha mostra máis que frente a esas paus, esa crueldade, non? Porque as manifestacións, como apuntaba Marcelino, non son simplemente en contra da institución como tal, ou da estructura ou dos elementos estruturais da propia Iglesia, sino contra imaxes religiosas moi concretas e mesmo aludindo a según que situacións personais entre eles, é dicir, é moi, en fin, de mal gusto, non groseiro, como se apuntaba tamén. Por lo tanto, este acto simbólico de desagravio a través dunha vixilia de oración, pois pareceme a resposta máis, digamos, sensata, comedida e propia precisamente do catolicismo, precisamente ese por a outra meixela, non? Por outro lado, apuntando e completando un pouco o que xa estabades a decir na mesa, é certo que efectivamente a censura non se pode aplicar dentro das institucións, pero sí me consta que digamos de xestión intelixente a lo menos interesarse por, digamos, cal vai ser o tema, cal vai ser o motivo e tal. Estráname que non houbera, tendo en conta ademais que hai unha serie de xornais que xa están apuntando que membros da agrupación antes precisamente do pregón falaban de que iban a haber digamos, un pregón moi, en fin, apostólico, moi tal, xogando un pouco, ou dando a entender que por aí ían un pouco as liñas do pregón. E, sobre todo, insisto, son moitos os cartos tamén que se gastan. Hai que pensar que son familias inteiras as que van a ver o pregón, que se desplazan de distintas partes da contorna da comarca, pais e fillos, e simplemente ver ou ter que ver como moitas familias deciden abandonar a plaza precisamente por ese tipo de cuestiones que son incluso para digamos, moi ofensivas para un pai que está co seu fillo menor ali ao lado, pois pareceme pouco atinado. Por lo tanto, a resposta pareceme da Igrexa, neste caso, pareceme máis que oportuna e propia, precisamente, do ámbito da influencia católica. Algún comentario máis queremos facer? Ao respecto á resposta da Igrexa, en cambio, teño a miña opinión, me parece que é unha resposta pouco intelixente. Eu creo que o mellor de todo é o que se fixo, por parte daquelas persoas que se sinten agraviadas, lóxicamente, na súa confesión religiosa. Eu creo que por parte do arzobispado se emitiu unha nota moi contundente. Bueno, eu creo que está perfectamente defendida esa posición.
me parece, supoño que algún partido político terá ou levará algún tipo de iniciativa política ao pleno ao respecto, pero eu creo que respostas deste tipo, como actos de desagravios, me parece que é caer na trampa precisamente da provocación. Eu creo que levar a xenerar precisamente ou darlle resposta precisamente ao que ao mellor alguén intentaba ou quería provocar, que é un enfrentamento en torno a cuestións estrictamente religiosas. Eu creo que se debera de haber evitado. A nota contundente, está de venir a posición por parte dos partidos políticos a súa queixa para que isto non se volva a repetir ou para que as autoridades tomen medidas ao respecto, pero creo que máis alá me parece que non é o máis sensato dende o meu punto de vista, e plantearlo isto como un acto de desagravio. A reflexión, a oración, non? O acto de construcción é propio precisamente da religión católica, entonces igual que hai, digamos, liberdade para que queira vaya ou non vaya, acuda ou non acuda, digamos, a un acto, a un entroido, a un pregón, pois o mesmo tamén hai esa liberdade. Eu que non son religioso tamén me sinto molesto con este tipo de actos, por tanto, non o planteo desde un punto de vista confesional. Lo que deberíamos plantearlo desde un punto de vista que vai máis ao lado dunha estricta confesión, que vai desde un punto de vista cidadán. Eu creo que este tipo de cousas non son boas para a cohesión social da cidade. Eu creo que ti aí dabas unha clave, non? Que de feito viuse, por exemplo, no momento no cual Martiño Noriega decidiu non ir ao apóstolo, a ofrenda do apóstolo, claro, que moitas persoas que non somos religiosas moitas veces vimos os nosos alcaldes acudindo ali, non? E eso parecía que non creaba ningún problema, non? Pero nese momento, cando Martiño tomou esa decisión, que a mí me parece unha decisión valente e que tamén clarifica cales son os ámbitos da Igrexa e do Estado, precisamente había grupos políticos que lle reclamaban máis contundencia á Igrexa para que dixera que iso non podía ser. Entón, eu non sei se estaremos fabricando tamén ese tipo de casos, porque eu sí que non vexo unha intención da institución de ofender a ninguén, que é pouco o elemento que podemos trasladar aquí. E despois, evidentemente, eu non vou a facer crítica literaria e voume manter na posición de defender a liberdade de expresión, sin ninguna dúbida. Pero a liberdade de expresión ten límites. Bueno, cando se lle pon límites e cando sempre se lle pon límites no mesmo sitio, ten que haber autorregulación e hai un límite neste tipo de casos que tamén a estética. A estética é un límite tamén. Non vou a valorar a estética. No humor, no sarcasmo, na ironía. Non vou a valorar a estética, nin creo que sexa positivo legislar en relación a estética. Porque a estética tamén forma parte desa autorregulación. Xademos membro, o propio concepto do políticamente correcto que mencionaba o alcalde, non? É curioso como ás veces para según que cousas se exixe ser políticamente correcto, para según que cousas relacionadas pois co social, co cuestións de xénero, etc. Pero despois, cando se trata de outras manifestacións, que poden ser manifestacións de fe, religiosas, culturais, etc., parece que un pode ser como máis laxo, non? E non estar tan obsesionado por esa corrección do políticamente correcto. Por tanto, digo que os propios termos, conceptos moi difíciles, como o concepto, a idea, que é norma da liberdade de expresión, e a idea que se pretende convertir en norma, malia que ainda non é do políticamente correcto, son moi debatibles e moi perigosos. E, por tanto, si se poden evitar, pois millor que millor. É dicir, o caso é que estamos ante un problema que se xerou innecesariamente e que xurdiu nun contexto determinado e a partir de unhas posicións determinadas, e non doutras. Santiago, non sei se temos algo máis, Marcelino. Si, non, solo lembrar o evidente que Santiago de Compostela naceu arredor da tumba dun apóstolo e sobre ese feito naceu todo un camiño de peregrinación, pero é tamén un camiño de cultura, de comunicación entre as xentes, particularmente de Europa e hoxe en día do mundo, porque vivimos nun mundo globalizado. Creo que apostar polo insulto gratuito contra un fenómeno como é o fenómeno xacobeo, que siguen con datos obxectivos que se teñen na oficina do peregrino, milleiros, centos de miles de persoas, realmente é algo desde o punto de vista político incomprensible e desde o punto de vista cultural, pois eu creo que tamén, porque ao fin e ao cabo o cristianismo é unha religión, pero o cristianismo é tamén unha cultura que comparten crentes e non crentes, porque visitamos un museo, visitamos unha catedral e apreciamos a arte que ten, apreciamos o valor estético. Entonces, obxectivamente sabes que
ofensas contra o esencial desa religión van ser ofensas percibidas por unha gran cantidade de persoas. Penso que... Creo que se vos pediríamos que sodes crentes, que non vos cabredes como crentes, cabreadvos como cidadáns. No, Do que é ambas unha cousas. alteración do que, desde o meu punto de vista, é a convivencia cidadá. O tema que o que é crente, como por exemplo no meu caso, precisamente é unha forma de vida, non só é unha fe, unha fe de fe, sino que é unha forma de vida que precisamente a asumimos dentro do noso propio papel como cidadáns. Bueno, cambiamos de tema, nos queda ainda bastantes cuestións que tratar e o tempo corre. En Santiago tamén estes días pois foi noticia, falouse moito sobre xa se falara antes sobre a taxa turística, como é competencia da Xunta e a Xunta pois non está por labor, pois parece que non se vai implantar, pero desde o Concello de Santiago, pois que sí parece, tampouco creo que non está claro de todo, si tería competencias para poñer outro tipo de tasas, por exemplo, os excursionistas, falábase deso, non? E hai outras cidades nas que están tamén con este proxecto, se é que algún ano non ten. Barcelona, creo que Lisboa, non sei se Berlín e tal. Eu quería vos preguntar, bueno, por este asunto, se é útil, debe ser complicado, porque ainda tampouco explicaron moi ben como iba a ser a proposta, está en fase de estudio, pero se isto pode ser útil para conseguir a finalidade que se pretende, que é un pouco mellorar despois tamén a oferta turística, a calidade do turismo en Santiago, con unha tasa deste tipo, non? Pepe, por exemplo. Sí, a ver, eu penso que foi unha mala noticia para Santiago que non se tivera en conta o informe que elaborou Luis Caramés, precisamente onde se vehiculizaba esta proposta que o presentou xunto con Marta Lois. Non? Eu penso que aí a gobernanza en turismo ten que centrarse non só nos beneficios para os empresarios, senón tamén nunha calidade do emprego e en permitir que esa riqueza que xera o turismo se reparta para a cidade. E sí que é certo que as cidades que temos un impacto tan grande de turismo temos unha serie de gastos asociados a iso, non? A taxa viría a ser un imposto que depositarían as persoas que veñen aquí precisamente para o mantemento da propia cidade e precisamente tamén para establecer outras rutas turísticas, para establecer campañas de promoción e para valorizar a cidade e ter recursos, non? A min esa parte que a institución pública teña, parte deses recursos para xestionar, me parece positivo, e tamén me parece positivo que se a Xunta di que non a esa proposta, o Concello e o Goberno busque alternativas, non? Quero dicir, moitas veces tamén pois hai xente que se queixa, por exemplo, falaba antes Marcelino da catedral, dos andamios da catedral, e a xente que non sabe que sen eses andamios pois teríamos un problema, non? A min o que máis me interesa da catedral é precisamente ese patrimonio elaborado polos canteiros, non? Fai moitos anos e iso hai que preservalo e hai que cuidalo. Para cuidalo, as administracións, as diferentes institucións precisan recursos. Estamos a falar de cantidades que neste caso no que se está estudando non chegarían nin tan sequera €1 por visitante. Dices, ninguén vai a deixar de vir a Santiago por iso, non? Porque temos moitas veces ese turismo mochilero de xente que chega, ve a catedral e xa inmediatamente se vai de Santiago. Entón, ese tipo de rutas buscarían tamén afianzar esas persoas, que esas persoas viran máis cousas que a catedral e que fixeran máis cousas en Santiago, porque se non chegan, ven a catedral e inmediatamente se van fora de Santiago a praia ou a facer outro tipo de cousas, non? Entón, asentar os turistas na cidade, eu penso que é unha prioridade. E eu creo que os datos de turismo que tivo este goberno foron moi positivos. Penso que a xente sigue vindo a Santiago, os resultados dos voos de Lavacolla son espectaculares, este ano o foron, e eu penso que se está traballando pola boa dirección, pero para seguir traballando nesa dirección é necesario que o Concello teña recursos. Sí, o que pasa é que, ao mellor, o que é complicado é establecela, non? E poñela en marcha e porque primeiro a ver quen se considera, digamos, excursionista, porque en primeiro hai os excursionistas, e serían só os que veñen nos autobuses, ou falabas dos mochileros, os peregrinos, supoño que non sei, que tamén que todo isto está ainda por determinar, supoño, non? E despois, pois, bueno, os ingresos, non sei se calculaban máis ou menos 300, 400 mil euros, que podía ser esta a de excursionistas, non? Bueno, eso hai que verlo, o máis cómodo sería que a Xunta, evidentemente, tivera outra posición. Pero se iso non vai acontecer... Esa xa está máis ou menos descartada, non? Polo menos de momento, non? Non, mellor, se en algún momento, eu agardo que se dentro de moitos anos,
no Concello de Santiago non está Compostela aberto, mellor daquela, a Xunta sí que decide facelo, porque a mí pareceme que todas as capitais europeas importantes a teñen. Entón, penso que Santiago, se é unha capital europea, tamén debe de avanzar na modernidade, non de quedarse atrás. Sí. Javi, tú como ves este proxecto, que é un proxecto ainda que está moi en pañales? Efectivamente, creo que en primeiro lugar dá a sensación de que isto ainda non está suficientemente calibrado e, polo tanto, bueno, estamos facendo unha valoración sobre declaración de intencións que non están aínda maduradas, non? Bueno, eu creo que este tipo de taxa poden ter dúas finalidades. Unha afán recaudatorio, na liña do que ti ves defendendo, de recaudar fondos para logo investir na cidade, é unha opción. E a outra razón que pode ter este tipo de taxas é precisamente combatir a masificación, incluso o risco que pode haber de xentrificación da propia cidade, do casco histórico. Bueno, e poucas máis razóns. Hai algo que me pregunto, así a bote pronto, si consideramos que Santiago, incluso nos momentos máis altos de presencia turística, é unha cidade excesivamente masificada. Teño as miñas dúbidas de que aínda seña unha cidade masificada. Creo que ese problema sí o ten Barcelona. Sí o ten Barcelona. Pero teño serias dúbidas de que Santiago aínda chegara xa a eses niveis de masificación. O problema da xentrificación do casco histórico, eu creo que vai asociado a outro tipo de cousas, de que a mellor igual o modelo de cidade é un modelo de cidade que hai que replantear e que non pode estar vivindo casi exclusivamente neste momento do único motor económico que ten a cidade, que é precisamente a economía, e isto é unha responsabilidade das autoridades municipais, de diversificar o sector productivo de Santiago e non centralo exclusivamente no turismo. Logo, por outra parte, vamos a ver, bueno, ademais de que a dificultade de materializar este produto tal como está, polo menos, esbozado. Pero hai unha cuestión, tamén fago preguntas, porque neste momento teño moitas dúbidas mentre non conoza o proxecto. Estamos falando de necesidade de recursos para investir na cidade polos, diríamos, non sei como chamarlle, polos excesos que poden cometer os turistas na propia cidade, polo consumo da cidade por parte do turismo. Pero tamén hai que pensar unha cuestión. Se hai moitos turistas, iso quere dicir que hai beneficios económicos empresariais, quero pensar, e que a través da vía impositiva, hai beneficios, a través da vía impositiva, pode retornar moitos deses cartos de Santiago para investir na cidade, precisamente para poñer a cidade na mellor das disposicións. E en última instancia, creo que este tipo de temas planteados así, dunha maneira illada, pois me parece que unha vez máis estamos caendo nun risco que esta turismofobia, que parece que é o que nos dá a sensación de que non queremos turistas na cidade. E volvo a insistir, esta cidade neste momento prácticamente o único motor económico que ten, prácticamente, pensas que non vai a vir a Santiago por pagar menos dun euro? Vai a deixar de vir? Vamos, pero que é un castigo que non ten, vamos, pero que non ten moita explicación, e ainda por riba, ata certo punto, vamos a decir, unha penalización un tanto clasista e aristocrática. Penalizamos al mochilero. Non penalizamos. No, a todo mundo. Al mochilero. En principio, al mochilero. E hai unha cuestión. Porque eso non e hai unha cuestión. O que hai que ver é como conseguimos reter ao mochileiro na cidade. E iso non se consigue a través de tasas, a través de vía impositiva, será a través dunha oferta cultural ampla, a través dunha oferta turística ampla. E con que recursos construes esa oferta cultural amplia? Claro, o terá que evitar esos recursos, pero sí, tamén terá que atender aos vecinos que viven en Santiago. A través para empezar, a través dos propios beneficios que xenerados na industria hoteleira de Santiago e na industria turística de Santiago, porque eso terá retorno, supoño. Quero pensar que o hai. Bueno, e en todo caso tamén sí creo que contigo que aquí hai que coordinar esforzos, evidentemente a administración autonómica terá que coordinar esforzos coa administración local, evidentemente. Marcelino. Sí, eu gustaríame aportar unha perspectiva complementaria para que sexamos capaces de ver o tema desta cota, os excursionistas ou viaxeiros que veñen por un breve espacio de tempo a Santiago, dentro do problema un pouco máis amplo do que significa o turismo en España, porque España ten como unha das principais potencias económicas
esta industria, o turismo, pero está repartido dunha forma desigual, de xeito que hai núcleos turísticos como poden ser Barcelona, Madrid, o Mediterráneo, as Baleares, Canarias e cidades andaluzas que prácticamente copan o 80% deste mercado, non? Entonces, do 20% restante do mercado turístico temos que competir dunha forma intelixente e bueno, dunha forma dura, por que non decilo, outras comunidades e rexións españolas con inteligencia ofrecendo, como diste, Jano, pues un produto que realmente teña un incentivo e teña un atractivo. E eu penso que entre a disyuntiva de incentivar ou disuadir, desde logo unha taxa máis ben a sitúo no segundo aspecto disuasorio. Ten razón Pepe que é unha taxa, tal como se está formulando a proposta, realmente pequena. Pero tamén é certo que, visto no contexto global, de que é un sector moi competitivo, moi apetecido por todas as comunidades españolas, porque eu estou seguro que Santander, Asturias, todas as comunidades están traballando cos seus mellores medios e coa maior intelixencia por captar unha parte desa tarta que é a industria turística. Bueno, pois me parece que nese marco sí que podemos valorar se esta é unha medida intelixente ou non. A miña perspectiva é que non, pero bueno, por aí habría que levar o debate, non? José Manuel. Sí, bueno, entendo que en primeiro lugar, claro, hai que distinguir o que é unha taxa turística en xeral, cuxa, digamos, decisión e responsabilidade atinxe o Goberno de Galicia, é dicir, a autonomía, verdad? E, por outro lado, esta taxa que pretende, pois, ou pola que aposta o goberno municipal os excursionistas, que o que permite, digamos, sortear un pouco a norma que rixe e que fai e que decide e que regla que a Xunta de Galicia a que ten que decir si ou non e analizar os pros e máis os contras e tomar unha decisión consensuada. O certo é que outra cousa que me sorprende é que se fan moitas comparanzas con outros contextos moi concretos. E penso que Marcelino atinaba no seu comentario o decir que son cousas distintas. É certo que existe unha taxa en Cataluña, é certo que existe unha taxa nas Baleares, do mesmo xeito que existe en París, Roma, Viena ou Ámsterdam. Pero, ollo, son distintas, non teñen nada que ver unhas con outras. E tamén son pouca cousa, porque van, por exemplo, en Cataluña, dos 0,25 aos 2,45 euros. En Baleares, dos 0,25 aos 2 euros. E nos contextos, nos máis dos contextos europeos, varían dependendo de se está a falar de unha pernota nun hotel, que tipo de hotel, cantas estrellas, que categoría, que tipo de viaje, etc. Mesmo os propios informes, os que aludía Pepe tamén, tamén deixan aberta unha porta. Asumen nesos informes de especialistas que en principio non tiña por que impactar negativamente, pero tamén é certo que os mesmos informes falan dun abano, dun marco ben amplo de recaudación que pode ir entre os poucos céntimos ata os 2 tamén euros, é dicir, que dentro dese marxe mesmo a propia posible recaudación final pode ser ben distinta, dependendo que apliquemos un xeito ou outro. O que sí que é certo, hai que recoñecer que o que busca o Concello, como todos os concellos, entendo, é buscar formas de ter máis, digamos, posibilidade de defender o patrimonio, neste caso, o patrimonio monumental, que Santiago ten moito que defender e moito que proteger. É por elo que a min, se o plan estratégico apunta, como mesmo onte decía, dun xeito moi atinado, o propio editorial, a propia editorial de El Correo Gallego, onde decía, se dentro do plan estratégico estamos a falar de loita contra o turismo legal, perfecto, ou correcto, concretamente, podíamos ler onte. Se falamos de iniciativas turísticas, por exemplo, a través dos barrios para fomentar o turismo, perfecto, se forma parte disso tamén do plan estratégico de turismo. O reforzo do Consello de Turismo, perfecto tamén. E finalizaba dicindo, e mesmo incluso tratar de desestacionalizar os fluxos turísticos. Mais, cando falamos concretamente, insisto, como se apuntaba onte no editorial del Correo Gallego, a unha serie de tasas que non sabemos moi ben como van a funcionar e sabendo ainda por riba que temos, non chegamos ao 53% de ocupación o ano pasado, pois iso xa é un pouco máis perigoso. Pois Jano tamén apuntaba unha cousa moi interesante. Estamos a ver que se é os excursionistas os que veñan no seu propio vehículo e, por tanto, teñen máis posibilidades mesmo, presumiblemente, económicamente para viaxar, non lle decimos nada. Alguén dirá, non, bueno, xa o aparcar, ao mellor nun parking público, xa está deixando algún tipo de taxa, algún tipo de impacto. Bueno, habría que velo. E mesmo,
as dársenas, os autobuses, que son dúcias, é certos, que chegan a Xo 23 todos os días, pero onde poñemos tamén as marxes? É dicir, de Padrón pa cá, de Padrón pa lá, si é comida e estancia non, si solo é estancia percorrido e comprar un pouco os souvenirs característicos, sí, é dicir, non é unha cuestión tan doada. E por iso penso que iniciativas todas as que se podan suxerir, pero con moita prudencia, sobre todo tendo en conta escuitando os distintos axentes e non empecinándose en obter un rédito, porque hai outras maneiras, outros xeitos de promocionar e, por tanto, atraer o turismo dun xeito ordenado e máis diversificado, mesmo incluso dentro da propia cidade, que temos moitas cousas que ver e ás veces eu decátome de que os turistas non somos quen de ensinarlles o moito que pode ofertar a propia cidade, máis alá dos centros característicos, dos puntos característicos de visita. Sí, eso é certo que sabemos que a veces só están ao redor da catedral, van polo Franco, veñen pola Rúa Nova, e ao mellor nin siquiera van á Alameda a ver esa magnífica... Por non falar da cidade e da cultura. Xa non falamos da cidade da cultura, non, pero máis alá ao mellor nin salen, sí. Ao mellor, pois eso. E despois a desestacionalización tamén, claro, esa é outra das batallas. Eu comparto non comparto a resolución final, pero sí que comparto moitas das cousas que dixo Marcelino. Pero penso que temos un problema que é un problema de país, que precisamente ten que ver ca posibilidade de competir no mercado español, que ten que ver ca política aeroportuaria que temos. Quer dizer, mentres que o principal aeroporto de Galicia sexa por Porto, vamos a ter ese problema. O inicio desta legislatura, tanto Xulio Ferreiro como Martiño Noriega lle propuxeron a Núñez Feijóo intentar ordenar iso. E é imposible. Sí que é certo que o alcalde de Vigo non axuda, pero mentras que teñamos 3 aeroportos competindo entre sí para ver quen compra as mellores liñas, que por certo as liñas se mercan dándolle cartos públicos a empresas privadas, eu penso que temos un problema. Cando non hai unha política de país que facilite e que permita ordenar iso, que habería maneiras de ordenalo sin pechar ningún dos 3 aeroportos. Eu penso que ese sí que é un problema estructural que mentres que non se solucione nos vai a deixar nunha peor posición para poder competir e que nos vai a perxudicar a todas as cidades, non? Porque moitas veces se utiliza o localismo barato para non introducirse aquí, e eu penso que eso sí que é un problema serio que este goberno da Xunta de Galicia non está resolvendo. Vamos a cambiar de tema, que estamos rematando o programa, e hai outra cuestión que tamén afecta a Santiago, porque o que máis nos interesa sempre, a esta cidade, a folga da xustiza dos funcionarios que dependen da Xunta. Levamos xa máis de unha semana de folga total e indefinida, convocada de forma indefinida. Esta mañá houbo concentracións, manifestacións en todo Galicia, e non hai visos de que teña moita saída, non se ve a luz ao final deste túnel, as negociacións parecen bloqueadas, e non sei hasta canto podremos resistir así, Jano. Neste tipo de conflitos laborais é tremendamente difícil opinar, porque eu supoño que todos terán as súas razóns. Eu creo que efectivamente hai unha situación de certo agravio por parte dos traballadores da Administración de Xustiza en Galicia con respecto a outros traballadores do Estado. Non sei ata que punto a reivindicación que fan eses traballadores excede das posibilidades que poida ofertar a Xunta de Galicia, porque efectivamente podría provocar tamén outro tipo de agravios en outro tipo de traballadores da Administración Pública. Quero pensar que cando a Administración Pública galega fai a súa contraoferta, está traballando tamén un pouco con este criterio de recoñecer dereitos dos traballadores, pero sen que isto provoque agravios entre outros traballadores da Administración. A mí me parece que, isto está provocando evidentemente un enorme dano no país, porque o non funcionamento da xustiza sí que xenera moitos problemas a moitísima xente, e o único que me cabe neste caso é desexar que a través do diálogo a solución se desbloquee canto antes, porque creo que este é un tema francamente preocupante, ademais afecta a moitísima xente e problemas realmente serios que están dependendo da xustiza, desde problemas de matrimonios, divorcios, incapacitacións, etc. Creo que por parte das partes teñen que facer un esforzo por tratar de buscar un acordo que seja un acordo razonable, e non un acordo razonable as dúas partes teñen que ceder nas súas posicións, claro, lógicamente. Sí, Pepe. Non, a ver,
eu creo que é máis que un conflicto laboral, non? Pasa un pouco tamén cando se puso en riba da mesa o conflicto do 112 fai poucos meses nos que finalmente a Rueda tivo que ceder. É un conflito que vai máis alá porque estamos a falar dun servizo público e hai demandas dos profesionais que non teñen que ver só ca cuestión salarial, sino que tamén teñen que ver co funcionamento da xustiza e ca súa lentitude, non? Entón, eu penso que esa parte tamén é importante e é unha folga que vai máis alá dunha reivindicación laboral. Claro, a mí sorpréndeme, non, que dunha forma tan masiva e tan contundente esa xente que decida perder 7 días de salario, porque estamos falando, bueno, pois, de persoas que perden unha parte importante do salario deste mes por isto, non? Entón, sí que vexo necesario que se dé esa negociación. A dúbida podería ser, se non fixeran esta demostración de forza, Rueda se sentaría a negociar. Eu penso que non. Entón, se finalmente remata ben, con melloras para o servizo, pois eu penso que nos beneficiará a todos, non? Con independencia das reivindicacións laborais concretas que leven. Pero eu penso que vai máis alá dun conflicto laboral. Sí. Non sei se coincides nesta apreciación. Hombre, eu penso que efectivamente o diálogo ten que ser necesario. Eu penso que houbo xa reunións Rueda dixo que non iba a ceder. Esa é a súa posición de diálogo, que el non vai a ceder. Pero claro, con iso é complicado. Non, ceder xa cedeu porque xa deu unha oferta, unha oferta ademais moi golosa que xera ao redor de uns 1.000 euros máis o ano, aumentando ao longo dos próximos 3 anos. O que pasa é que son cosas moi concretas, non? Eles siguen, evidentemente, estes funcionarios siguen presionando para obter uns beneficios maiores, non? Que teñen que ver con moitas cosas, con descontos por baixas, por incapacidade temporal, teñen que ver con amortizacións, teñen que ver con consolidación do empleo, teñen que ver mesmo con as sustitucións que ás veces dicen que ocupan postos que non están relacionados ou que son superiores, digamos, aqueles nos que están destinados, sin embargo, non obteñen este precio. Entón, penso que se está chegando ou tense que chegar necesariamente a un acordo, porque de feito xa hai esa boa disposición. Hai que pensar que as restriccións son froito neste ámbito, en todos os demais ámbitos da función pública, froito dunha crise, pero que isto concretamente atinxe directamente as arcas autonómicas, con lo cual o impacto é maior. É dicir, despois, os nosos, digamos, xestores, tramitadores e auxiliares, que eles son os ámbitos, digamos, da xusticia que están implicados, que non confunde a xente, non está a Procuraduría, non está tampouco a Xudicatura, nin tampouco a Abogacía. Non, ben, a quen se queren comparar? Coa comunidade máis solvente que ten os niveles máis altos ou a máis baixa? Ou buscamos un termo medio? E despois, o impacto que vos estabades a falar tamén, non só para a propia ciudadanía, mesmo para os propios abogados, para os propios procuradores, teñen parado absolutamente os seus papéis. En principio, dentro do 7 de febreiro, pero certo, sábese, que dentro dos propios xulgados hai unha certa folga de CEO soterrada dende mesmo Nadal, non? Entón, claro, estamos a falar de máis de 2.000 vistas, é dicir, accións xudiciais en xeral que están suspendidas, xuicios, declaracións, certificados de defunción. Pensade o que significa isto, non poder obter un certificado de defunción, xa non falar de matrimoniais, etc., non? Todas as provisións e asuntos escritos están bloqueados. Entonces, penso que é certo que nos, a ciudadanía en xeral, está moi a favor de que a medida que digamos, a situación económica vai millorando, pois ir incrementando e recoñecendo o esforzo que fan os nosos colegas dese ámbito tan importante de tramitación de administración da xusticia, pero tamén é certo que, hai que buscar, digamos, solucións que os sindicatos, neste caso, non poden manter unha postura tan absolutamente rígida cando xa hai ofertas e ofertas que, dentro do meu punto de vista, son golosas, son importantes. O que non quere decir que ao mellor dentro de 4 ou 5 anos non se podan revisar, pero non só nos funcionarios de xusticia, en todos os funcionarios, en todos os ordes, porque o tema está que, se non o tempo, despois chegarán e siguen chegando novas manifestacións, novas reivindicacións, e seguirán chegando, e haberá que aplicar de novo tamén, en este caso, o sentido común. Estamos xa prácticamente fora de tempo, Marcelino, 30 segundos. 30 segundos para compartir unha idea, e en que a negociación, a boa negociación implica que todas as partes salen descontentas, é dicir, que todos teñen que ceder para chegar a un acordo. Neste caso hai unha oferta da Xunta de Galicia, que sitúa os traballadores da xustiza equiparados a outras comunidades autónomas, como decía José Manuel, nunha escala intermedia dentro do conxunto de España. Por outra parte, os traballadores legitimamente teñen as súas reivindicacións, pero entre a reivindicación laboral e a reivindicación da administración autonómica, seguro que hai un termo medio, un consenso,
para poder desatascar un sector que é crucial na vida cotidiana dos cidadáns. Ben, pois a ver se o próximo xoves, cando estemos neste programa, pois xa non temos que falar deste asunto, porque se resolveu, claro. Moitas gracias aos 4 contertulios que me acompañaron na mesa e a todos vostedes por estar connosco un día máis.